Os animais, como é sabido, teñen os seus sistemas de comunicación, pero ningún deles pode segmentarse en elementos, cousa que é precisamente unha propiedade esencial da lingua humana. O elemento máis pequeno da fala humana é un fonema, o que normalmente se transcribe na escritura por unha letra, e non ten significado ningún. A maior parte das linguas teñen entre 20 e 30 fonemas. Coa combinación deste número limitado de fonemas, segundo unhas certas regras, fórmanse infinitas palabras, estas sí, cun significado. Cada palabra é un símbolo convencional. O concepto casa nomeámolo coa palabra casa, pero poderíamos nomealo doutra maneira. De feito, os latinos á casa chamábanlle domus, os gregos oikos e os ingleses chamanlle house, porque cada lingua codificou estes símbolos de maneira diferente. Ademais, as palabras son á súa vez combinables conforme a unhas certas regras gramaticais para formar proposicións de significado máis complexo, pero tamén analizable. Por ser analizable en unidades discretas, fonemas, morfemas, lexemas, proposicións, é polo que dicimos que a linguaxe humana é articulada. Unha lingua, aínda que aprendemos de maneira tan doada, é un instrumento dunha complexidade extraordinaria, pero tamén dunha potencialidade asombrosa, pois permite falar absolutamente de todo, incluso de si mesma. Permite mesmo o feito paradoxal de que poidamos emitir mensaxes falsas, ou sexa, mentiras. Ningunha das linguaxes animais ten a cualidade de ser articulada, ou sexa, ningunha é, como a humana, descompoñible en elementos discretos e combinables de maneira infinita. Tampouco ten ningunha linguaxe animal a posibilidade de atribuir de maneira convencional un significado a un berro ou a unha combinación de berros. Un cabalo da Bretaña rincha igual que un cabalo galego, e un cabalo de hai 2000 anos rinchaba como un cabalo doxe. Os comportamentos comunicativos entre os animais son transmitidos biolóxicamente de pais a fillos, e aínda que poida haber unha certa aprendizaxe, non varía dun tempo para outro nin dun lugar para outro. En cambio, a linguaxe humana, aínda que ten tamén unha compoñente biolóxica, é principalmente un feito social e cultural. A capacidade coa que nacemos de ser falantes desenvolvémola dentro dun grupo social que ten unha cultura propia e dinámica. Por iso, o noso sistema de comunicación, baseado principalmente en símbolos convencionais, como queda dito, muda dunhas terras para outras e duns tempos para outros. Ben falado! O macho da vaca é o... Boi ou vai. Danse nos pexegueiros. Pexegos. Sae pola cheminea da casa. Fume. Ves como sabes? Ves como sabes? Vostedes saben que os elefantes teñen un sofisticado sistema de comunicación que lles permite mandar a kilómetros de distancia mensaxes que o oído humano non dá percibido. Pero un elefante non lle pode dicir ao outro «ráñame aí atrás, onde non me dá chegado a trompa». Ou «onte comín 4 kilos de mazás menos». Ou «quen me dera agora un par de maceiras para min». Iso podímolo dicir nós porque temos esta cousa tan simple e tan perfecta que é unha lingua. De vez en cando debemos pensar que magnífica ferramenta e que gran tesouro temos. Abur!